falla por separado como persoas, e logo temos un rollo cooperativo nihilista, entón somos outra cousa, entón, chamámonos licencia poética. Menos aquí con Bertolt. As crises prodúcense cando o vello non acaba de morrer e o novo non acaba de nacer. Ai, ai. Eu non sei se son a vella ou non, ou a nova. Non sei que me toca facer, así, morrer ou acabar de nacer, non sei. Bertolt, non o dixeches todo. Bueno, este é un poema que está moi dedicado a España. España é unha idea moi boniqueta que naceu unha data que tal, cunha limpeza étnica de moros e xudeus, un xenocidio latinoamericano, unha reunificación del territorio a sangre y fuego, e leva 600 anos aquí. Al Andalus estuvo unos 800 anos, o reino suevo estuvo 600 tamén, o sea, xa lle chega, non? Entón, son 600 anos coas todas as súas horas, as súas devanditas horas. As túas, España, devanditas horas, as que che agradecín dende branquísimos momentos, cuspindo no auga ou vellas, de papel escrito versos de refugallo. Isas horas. Isas horas, unha tras outra, pódetelas meter no reloxio do tempo perdido, das boas costumes e do lento, lento amencer da miña clarividencia. Esas horas de carraxe fraternal, esas horas de carraxe fraternal, España, as túas devanditas horas. España, yo te quiero mucho, pero esto es un divorcio como una casa, majo. Eu non vou poder votar na independencia catalana, non, porque estic aquí. Pero vou votar pola vosa, eh? Pola vosa independencia, polo anarcofeminismo. E digo no aquí con o anarcomachismo detrás, porque son dúas posturas, non? Nós odiamos a guerra, as anarcofeministas odiamos a guerra moito, moitísimo. Sucia a guerra, xa todo feito unha merda. O anarcomachismo, en cambio, ten outra posición, non? A guerra e a paz. Entón, bueno, ás veces hai que acabar as hostias con eles, sobre todo si son novios. Pero bueno, son dos posturas que acaban encontrándose, non? Sí, é moito. Pero tarda tempo, non? Non é fácil. Bueno, son dos posturas, pero que se atopan. Déixame acadar a postura, que vou tardar algo de tempo. Pulir tenrura é un traballo lento. Os fins apresurados que nutrindo a terra, deixando no compost esquecidos os refugallos dos soños, os despertares abruptos. As bocanadas de aire do no día. Ou veos terminais do cor e da forma, e que só alimentarían as plagas. Porque aquí vamos a falar de plagas. Se un é un ordenador político mental da sociedade que te rodea, que estás aí pensando nas cousas, atopas as plagas, non sabes que facer con elas e dis: veña, convivencia, amor. Que son gaivotas que voan por aquí e que fan cidade. Eu sei que estou en Vigo e porque elas chaman por mí. Elas queren comer estrelas de mar, que queren voar, a estrela no pico, no aire fai a, a. Pero non poden, as gaivotas só comen os carozos das mazás románticas de Adán e Eva que nos deixamos no lixo, no noso amado lixo, nos nosos contenedores. Elas querían comer do mar e ahora están a comer da merda. Logo a culpa de quen é? Da plaga. Se que a culpa existe. No compost de onde solo alimentan as plagas es un entroido de persoaxes valeiros de contido, unha figuración deconstruída do que sería o noso mundo perfecto, un contenedor. A modo chega o pardo do compost, corre da fugacidade orgánica, os fins apresurados engrasan a mecánica do autorrespeto e do perdón, que todos estamos podres. A velocidade do orballo medran as sementes dos maiores carballos. Ruxe baixo a terra o que morreu hoxe para que o noso, o que non ten fin, o sea para sempre. Non era este o poema das gaivotas. Confundíme moitísimo. Espero que haya quedado moi ben. Moitas gracias.